Nos encontramos ahora mismo en el concello de Baltar, un pueblo de 1.000 habitantes que estos días se encuentra en pie de guerra contra las intenciones de la empresa Iberdrola para instalar aquí, en la Serra do Larouco, un tendido eléctrico que ocuparía 11 kilómetros y que supondría el fin de la práctica del parapente. La Serra do Larouco es un lugar emblemático, símbolo de la unión luso-galaica y escenario de una práctica, el parapente, que en los últimos años ha alcanzado una gran popularidad, convirtiéndose en una fuente de ingresos importante para el concello de Baltar. La intención de Iberdrola de instalar un tendido eléctrico supondría el fin de esta actividad. Corta un monte a longo, está, digamos, está en un sitio que nos tenemos que pasar, sí o sí. Entonces, obviamente, pues colisionar contra o tendido sería un accidente fatal. Entonces, é totalmente incompatible. Que son centos, e eu me atrevería a decir a que se aproximan a mellor a miles cando hai os campeonatos, non? E tense celebrado aquí campeonatos de Europa, campeonatos do mundo. E entonces xentes do país veciño, onde tamén ten instalacións que, por certo, cuidan moito e lle dedican máis recursos que lle estamos dedicándonos. E entonces, bueno, se desplaza moita xente a non solamente a participar, senón en estes campeonatos concretos e tamén a participar nas escolas a aprender, non? A nivel hostelero deixan bastante diñeiro porque, bueno, están por aquí, consumen, almorzan, merendan, xantan, cenan, incluso dormen, sí, moven bastante xente. Eu creo que para todo o concello pois que vai bastante ben, vamos. Temos clientes que pois están todo o ano, non só nas participacións estas que hai europeas, mundiales, eso. Hai nos que de feito están todo o ano voando, por si, son clientes habituales que temos aquí. Sería fatal para nós, creo que para as poucas empresas que hai no concello, pois influiría bastante negativamente. Económicamente sería fatal. Precisamente estos días terminaba el plazo de alegaciones al proyecto presentado desde Vicepresidencia. Aquí en Baltar cuentan por cientos los requerimientos y desde la Xunta aseguran que se tendrán todos en cuenta. Precisamente uno de esos colectivos que se sumaba al envío de alegaciones era la Comunidad de Montes, propietaria del terreno, y desde donde aseguran que no se les tuvo en cuenta en ningún momento. A posición do concello é clara e firme. O concello non pode admitir que a compañía eléctrica, en este caso, pretenda evacuar ese parque, en este caso concreto, San Martiño. Parece que hai outros máis que están tamén a iniciativa, pero que non pode pretender a empresa, esta sería a franxa de evacuación, pois ocupar a falda desta xoia que temos, o monte, a Serra do Larouco, e, sobre todo, impedir ou deixarnos sin un recurso, que, en miña opinión, é unha xoia, do que nos sentimos moi orgullosos, que é o parapente, non? Nos levamos loitando, como coñecedes, moitos anos, por cachiño a cachiño, asfaltar e por unhas condicións de accesibilidade o que o centro de lanzamento, no alto da serra. Moi gratificante e unha gran satisfacción que veñan aquí, que nos visiten en distintas épocas, unhas máis que outras, claro, debido aos temas climatolóxicos e tal, pois xentes de todas as partes de España, diría eu, por menos da parte norte de España, porque as condicións son as mellores, e agora non podemos admitir que unha iniciativa desta nos cargue ese recurso. E nós seguimos pois en contra, seguimos recabando firmas para presentar en contra do tendido eléctrico que nos corta pois a serra ao medio por completo. Recollemos alegacións con firmas individuales, porque a nivel Comunidade de Montes xa era inviable, porque xa non cumplíamos os plazos para ter unha reunión. Entón, fomos firmando alegacións individuais
para meter a registro frente á vicepresidencia, pues para presentarnos as alegacións en como que non estamos de acordo con este tendido, e a nos naide nos preguntou nada, nin se nos teuvo en conta para nada. Polo xeral, a xente está en contra, porque, bueno, aparte de que tampouco sabemos moi ben cual sería a situación económica en caso de que se montara, porque nadie nos informou nin nos dixo nada, en xeral os veciños estamos en contra, o sea, non nos beneficiaría en ningún sentido, nin económicamente, nin hacia o turismo, nin hacia as empresas que aproveitan parte do monte, tema forestal, a nivel visual, o sea, non hai ningún nada que nos favorezca. Houve varias, digamos, varias líneas de entrada de alegacións, unhas foron particulares, cada persona levou as súas, outras foron nos levadas, o sea, individuales, pero levadas en conxunto, por a vía de internet, en Change, na página de Change. Ahora, cando a última vez que mirei, iban en 670 ou algo así. Uh-huh. En fin, pode haber diferentes, como se estaban entregando tamén en Orense, en outras delegacións. É difícil calcular, pero eu calculo que máis de 500 en folla, o sea, físicamente, máis de 500 entregáronse. E a nivel despois de internet nestas páxinas pois vai variando, non? Desde el Concello de Baltar intentan buscar unha solución de consenso que en un principio pasaría por el soterramiento de esa línea de alta tensión. En cualquier caso, la semana que viene habrá un encuentro entre todos los sectores implicados en este tema. A solución idónea, a ideal, é soterrar esa línea. Claro, eu entendo que é viable, a única inviabilidade que podría ter é económica, pero como tamén dixen, o tema económico debe ser secundario neste tema, será primario, será o principal para a empresa, pero por suposto que as institucións non o podemos aceptar. Entón, o soterramento total, que sería o idóneo, ou parcial, toda esa zona, pois sería a solución. Iso é o que nos solicitamos nos na alegación nosa presentada, pero aparte hai outros centros de alegacións presentadas ao respecto e que pasaron por o rexistro deste concello, que espero que se teñan en conta. Non temos, digamos, cun estudio completo para poder dicir que si aceptamos ou non ese soterramento da línea. O alcalde, pois, a nivel medios de comunicación, está sacando que está negociando un soterramento. Bueno, aquí seguimos dicindo que está negociando, seguimos sendo os propietarios do terreno, seguimos sendo os comuneiros. Uh-huh. Que, en último caso, antes que unha alternativa desas primeiras que nos presentaban de mover a línea un pouco máis hacia arriba ou hacia baixo na falda do monte, desde logo, aéreo non imos permitir ningún, nin nunha posición nin noutro. Si chegamos no seu momento a un acordo e hai un estudio medioambiental suficiente que diga, pois pódese facer unha línea soterrada que non vai a supoñer ningún mal, pois a nivel nin parapente, nin forestal, nin a nivel ríos, que hai moitísimos cauces na nosa serra, fontes, catacións de auga, un estudio que estuvera ben feito, entonces poderíamos chegar a aceptar un soterramento da liña. Nos temos unha reunión pactada con Iberdrola, non só nós, me refiero ao parapente, senón tamén as comunidades de montes dos tres povos. Se hai data, perdón. É para a semana que ven, vale, temos que acabar de afinar a data, pero é para a semana que ven. Aquí en Baltar. Sí, aquí sería aquí en Baltar. Entón, nesta reunión estaríamos, a parte do parapente, representando o parapente, a parte habería personas representando cada povo, de outras áreas, como pode ser a ganadería, como pode ser xacementos arqueolóxicos, lugares de interese, etc. Para que? Para buscar un trazado, unha forma de trazado, unha maneira de levar a línea que non só non afecte só o parapente, senón que se busque a maneira de que non a mellor maneira para todos os povos, para todas as... É dicir, porque nós, claro, nos, se nos, o noso plantexamento para a cuestión do parapente,
pode quedar solucionado para o parapente, pero pode ter un problema noutra área. Entón, nós non queremos, digamos, ser os únicos negociadores nesa mesa para oi, estar de costas o resto de intereses que poda haber. Entón, preferimos facelo ben, ainda que nos leve un pouco máis de tempo, falar con tempo, buscar alternativas, as alternativas que poden ser a gusto e maneira de todo o mundo. O soterramento é unha acción quizás das mellores no aspecto de que aí xa non afecta a nivel de seguridade, porque xa non hai contra que chocar. Tampouco, a nivel visual tamén xa tampouco afectaría, porque xa non se ve. Por onde vai ese trazado de soterramento, hai que, digamos, ver se por onde fose. Tamén imagínate que pode ser incompatible cun xacemento que hai ou un, digamos, que algún elemento histórico que sexa que poda, ou natural, que poda, ese soterramento tamén poda afectar dunha maneira. Entonces, creo que hai que facelo desa maneira, o sea, ir colocando cada petición ou cada alternativa e ir estudiando